Buenas, buenas. Ai, Dios mío, como teñen as toupas, eses xardíns, eses céspedes, esas hortas. Xa levamos uns días que vides aquí á tenda comentándonos, pois eso, varias persoas que tedes mogollón de problemas co tema das toupas. Eu, dende aquí, dende tenda, nos, aínda que hai multitude de cousas para elas, algún veneno específico, as típicas trampas para ratos e ratas de xardín, para toupas. Nós dende aquí, dende tenda, sempre recomendamos este cacharriño. Unha pistola que trae uns proxectiles, non vos preocupar que non hai perigo ningún para usala, non sale ningunha bala ni nada, é simplemente ruído, que ben colocada na toupeira é absolutamente radical. De feito, tivemos moitos problemas con clientes que non daban eliminado as toupeiras do xardín e dende que chegou esta pistola, problema solucionado. É super fácil usala, super intuitivo. Aquí en tenda explicámosvos perfectamente como vai e, como vos digo, de verdad, é super efectivo. E animo vos a todos que teñades un problema con toupas no xardín que a probedes. Se a precisades porque tedes ese problema, aquí en tenda témola. E se non, pois como sempre, mándame un WhatsApp que xa podo facer chegar.